Boas tardes, este sábado celebraron os primeiros actos previos ao San Paio. Pola mañá celebrouse a xuntanza anual de Amigos e Fillos da Estrada. Xa á tarde foi a exhibición de Sincro Burbullas e a Estranoite, proba que se aproveitou para acender o lumeado festivo. As festas comezarán oficialmente o vindeiro mércores cun pregón a cargo de Tequexe Téldere e estenderánse ata a noite do domingo, cando se lanzarán os fogos de artificio. Poden consultar todos os eventos na web do Xornal da Estrada, onde este ano incluímos mapas coas ubicacións de todos os eventos. Esta foi unha semana calorosa, pero a vindeira cambian as tornas. Imos coa previsión do San Paio. A semana comezará marcada pola calor, con temperaturas que superarán os 30 graus. Co inicio das festas baixarán as temperaturas e comezará a chover. Poden estar informados da previsión meteorolóxica no Facebook, Instagram, WhatsApp e Telegram do Xornal da Estrada. E este venres presentouse a Rapa das Bestas. A vindeira edición terá algún cambio de calado. E decidimos, de alguma maneira, humanizar a festa máis e dar máis contido para todos e todas, para que os rapaces poidan disfrutar nunha zona infantil nova, para que haxa unha zona de esparcemento por aquí, onde imos poñer os palés e un sitio de relax. E ademais da seguridade alimentaria, de mover os pulpeiros para arriba, porque está claro que o polvo das bestas pasando por diante da comida non era algo moi do século XXI. Aproveitouse a ocasión para firmar un protocolo para a cesión do albergue durante 10 anos a Asociación Rapa das Bestas. Este martes comezará a tempada de baño nas piscinas municipais e na praia fluvial de Liñares. Alí o nivel da auga estará máis baixo do habitual porque aínda non se repuxeron as comportas danadas polos temporais. A previsión é que se poida facer a principios de xullo. Iria Collazo recibiu o premio Manuel García Barros. Un informe de Imaxina e Axuda detectou 12 posibles puntos de mellora a nivel social, educativo, de lecer e deportivo na Estrada. La Estación e Fiuc pintaron no Colexio de Figueiroa un mural que homenaxea aos mestres. O BNG pediu que se municipalice o servizo de recollida de lixo. E esta semana, aproveitando que estamos falando xa do BNG, entrevistamos a Xoán Reices e a Marcos Borrajeros. Reices sincerouse polos motivos que deixa polos que renuncia a ser o candidato nas vindeiras eleccións. Personais, porque, bueno, isto é unha cuestión que teche moito tempo. Como horario, a verdade é que non me quedaba moito tempo, que é bastante descorazonador ver como funciona a política a nivel do partido. Bueno, sí que é certo que teño certos matices ideolóxicos que tamén me empuxan a decir que quizás eu non son a persona. Marcos Borrajeros, que é quen o vai reemplazar, anunciou algún dos liñas que seguirá o seu proxecto. Está claro que a Estrada ten unhas necesidades demográficas, industriais e de vivenda moi grandes, que van a ocupar o centro do programa do BNG. E se comezamos falando de festas, rematamos falando de festas. Esta semana ruxamos o semanal as festas da Virxe dos Remedios e de San Antón da Somoza. Como ven, nestes momentos está sendo a sesión vermú e o prato forte é Solara de Vigo. Nós rematamos xa por hoxe este xornal semanal. A semana que ven faremos unha edición especial polo San Paio, polo que trasladamos para o Luz. Moitas grazas por estaren aí e vémonos.